Expo Ourense abriu hoxe as portas do 6º Caroulet Ourense, que ofrecerá as mellores oportunidades do mercado de vehículos de ocasión e segunda man, con todas as garantías que brindan os concesionarios oficiais. Trátase dunha cita coorganizada entre Expo Ourense e a Asociación de Concesionarios de Automóviles de Ourense, ACAUTO, que reunirá un total de 24 marcas representadas a través de 15 concesionarios asociados. Xa fai anos que participamos nesta feira e aproveitando para facer presentacións de vehículos novos que sacamos ao mercado. Este ano sacamos un novo modelo que é o iX2 en versión eléctrica, gasolina e diésel. É un modelo novo, moi distinto ao anterior e que esperamos que aproveiten para poder coñecelo, aínda que en esta feira en ocasión non vamos a poder telo aquí físicamente porque é solamente para vehículos de ocasión, pero bueno, temos outros modelos novos, como por exemplo pode ser o iX3, que xa é un coche que está en circulación, ou o X1, que é un modelo actual. Esperamos que aproveitedes para vir e que pasedes un bo día connosco e aproveitades a comprar. Unha vez máis vimos esta feria do Salón do Automóvil, xa son unhas cantas, e, bueno, especialmente o que vimos facer é presentar o novo CHR. Eso sí, liquidamos o noso CHR anterior, matriculado por o concesionario, con moi poucos kilómetros, xa que agora temos que empezar a matricular o modelo novo. Entonces, especialmente, o objetivo deste salón é liquidar o anterior CHR. Ofrecen 400 vehículos que representan os 4 eixos do mercado de ocasión, os kilómetro cero, os vehículos de servizo con antigüidade de ata un ano e con 15.000 kilómetros de media, seminovos e o de ocasión. Invitamos a todo aquel que queira vir a visitarnos ao largo de todo o fin de semana e, bueno, que den por aquí unha voltiña, ao mellor pode encaixar calquera dos nosos modelos. O horario de apertura do salón será o sábado dende as 10 da mañá ata as 8:30 da tarde e o domingo dende as 11 da mañá ata as 8 da tarde. A entrada terá un custo de 3 euros, sendo gratuita para os menores de 12 anos, e haberá tamén un servizo de ludoteca gratuito.